un recorte de medios de extinción, algo que negou Feijóo. E precisamente por isto resulta máis incomprensible e moito máis irresponsável a actuación do goberno galego. No medio dunhas secas sen precedentes, un outono con incendios diarios, un furacán ás portas de Galiza, vostedes deciden recortar medios. Cando finalizaban os contratos o 12 de outubro, a seguinte tanda prorrogáronse a partir do 13 de outubro, é dicir, do seguinte día. Por lo tanto, é falso o que vostede está dicindo e iso non yo admito. Boas noites. Queríamos, ou queremos, ou vamos intentar falar un pouco coloquialmente do que representan para Galiza neste momento esa definición máis tan fermosa de as bases democráticas para unha nova Galiza frente a un período histórico anterior, xustamente hoxe, cando naceu en 1977, ano que naceu Ana Pontón, nós, militantes e militantas, neste caso digo así, estábamos cas bases constitucionais da nación galega. Esas bases constitucionais eran a Constitución que nos dábamos galegos e galegas para o debate dese proceso político que remataba co período franquista e iniciaba outro que se sigue chamando democrático. É democrático, evidentemente, pero democrático o seu xeito. De 1977 a 1980, a batalla que fixemos homes e mulleres, motos e motas, foi moi intensa. Non logramos que esas bases constitucionais aceptasen, polo menos en parte, naqueles debates que tivemos con partidos españolistas. Non é o bloque constitucionalista, é o bloque españolista, que é a definición máis caída en términos políticos. Non o conseguimos porque os dous de sempre, como diría Castelao, que eran PP e PSOE, PSOE inicialmente en Galicia non existía, empezouse a formar naquel momento, existía na República anteriormente, pero non nese momento. Foron os que de ningún xeito admitiron nada que non fose a reproducción en términos máis abertos do franquismo. Por lo tanto, fracasado eso, sigue a batalla durante todos estes anos hasta chegar a este momento actual, que eu personalmente estou moi contento porque recordo moito a Bautista Álvarez, recordo moito a Francisco Rodríguez, recordo a moito autor grande, realmente de moito peso, desas bases constitucionais, Vilas Nogueira, que morreu xa no 2010, e que se esqueceu totalmente. Toda esa xeración fixo un traballo, fixo un preámbulo ao traballo que neste momento estades facendo vos, estamos tamén facendo nós. Por lo tanto, a alegría é que a xeración de Ana Pontón está cas alternativas que neste momento nun proceso político en que previsiblemente vai haber unha reforma da Constitución, Galiza non quede calada. Neste momento, pola actitude que pode ter o Partido Popular ou o bloque españolista, Galiza seguiría calada. Entón, na mans nosas está, da nosa portavoz fundamentalmente, como voz colectiva do noso povo, está que fagamos máis prácticas estas bases, polo menos no debate, en ese debate que é o que queremos facer hoxe, pois vamos efectuando
como vimos nós a Galiza e como a vemos neste momento. Ana Pontón para mí é unha alegría, pero moita alegría, porque detrás de as persoas que xa temos moitos anos, con capacidade neste momento para botar na boiña, detrás deso pois hai emoción, hai moita práctica política, hai moita esperanza, porque a esperanza sigue un pouco de cara adiante. Detrás deso está unha serie de alternativas que queremos ir expoñendo, ir banando. Outro día estaba nunha cantina de Monte Alto e estaba nese momento falando era sobre os incendios, e eu vi un home que estaba así moi atento e no momento que falaba Ana ao acabar, o home dixo: esa chica sí que sabe. E para min é a definición popular e máis fermosa que podíamos facer de Ana. Esa chica sí que sabe. O home falaba galego, pero non dixo moza, dixo chica. Esa chica sí que sabe. E características que eu sempre distingo en Ana, sobre todo cando falo ca xente: a convicción, a forza, a sinxeleza e o corazón. Capacidade de convencemento porque está convencida. Un político, unha política, e somos todos, se non sinte as cousas, non pode solucionalas. É imposible. Un político que non sufre os incendios, que non entende que a democracia dos países, das nacións, é facer o que eles queiran, se non entende que cando a xustiza, e falo de Cataluña, cando a legalidade non é xusta, o camiño que queda cal é? Queremos que tratar de que esa legalidade sea xusta. Simplemente este é o problema que nos estamos xugando neste momento. Por lo tanto, é imposible falar, pois no tempo que podemos ter aquí, das bases democráticas. Por lo tanto, vamos ir enfiando algúns aspectos desas bases, porque senón sería imposible e quedaría posiblemente escurecido. Ampliaremos un pouco despois cun debate das preguntas que consideredes, tocáranse ou non se tocara a súa temática na conversa que imos ter Ana e máis eu, e polo menos deixaremos unha serie de ideas claras. Pero non teñades medo, estamos nun coloquio e non é un coloquio da televisión, por lo tanto podemos participar nun coloquio aberto e libre, non é a TVG, non é a radio. Por lo tanto, esa é as características fundamentales. Eu quería aproximar tamén a Ana un pouco o aspecto humano, porque cando vexo que está 24 horas correndo, o peligro está en que a parte humana pode un pouco parecer distinta desde fora. E gustaríame que dixeras algún recordo interesante ou non, pero para ti emocionalmente importante, que tuveras na vida de Sarria, na vida de Santiago, bueno, unha vida nese sentido tamén amplia, porque 30 e tantos anos, 40 anos, pois xa dan unha presenza pois con moito peso, non? Ben, pois moi boa noite, eu primeira encantada de poder ter aquí esta conversa con Lois, que non deixa de ser unha referencia para todos e todas nós, no político, no personal, no poético, no creativo, e penso que un luxo poder estar hoxe aquí, bueno, pues tamén con todos estos piropos, porque, en fin, con 40 chicas, pues está guai, non? Pero unha xa empeza a sentir que as canas teñen o seu peso, pero, en fin, en todo caso, eso non é o máis importante, non? Pregúntame aquí un pouco así por as vivencias máis persoais, non? Que é sempre un pouco complicado decir que foi, que cousas te puderon marcar na tua vida. Penso que como case todos as nenas e nenos que convivimos cos nosos avós, nesas familias tan amplas e
que tiñamos na aldea, na miña infancia, que máis me marcaron foron precisamente meu avó e miña avoa, para ben os dous, anda que con un tiña unha relación moito máis tensa que era meu avó, que era un señor da aldea, que só falaba galego, pero que de repente un día entrou en cólera porque se enterou de que nos daban galego na escola, e iso, que atraso. Entón, unha nena de 6 anos miraba un pouco asustada para aquel señor que estaba tan enfadado naquele momento porque non entendía como a nosa lingua, que era para mí un orgullo porque era a lingua que utilizábamos nas nosas relacións normais, de repente era considerada un atraso e teño que recoñecer que foi un shock que mesmo creo que marcou unha certa distancia logo emocional con meu avó en moitos outros terreos e marcoume para moito mellor nese sentido, tiña unha relación máis estreita con miña avoa, que era unha desas mulleres que era un pozo de sabiduría, que traballou durísimo toda a vida, que nos ensinou as súas netas que había que ser libres, que había que ser independentes, que non había que depender nunca dos homes, que tiñamos que pelear polo noso e que tiña unha consunción fortísima coa natureza e que, tiña desos saberes que hoxe xa casi podemos decir que están en perigos de extinción, que deberíamos de tamén facer por recuperar, para que se usaban as ervas, desa consunción así un pouco cósmica que se daba neste país coa terra, sin que creo que seamos capaces de recuperar exactamente esos valores ou ese espírito. Si penso que temos que facer unha reconectarnos moito porque significa o noso país, a nosa terra, o cuidado do medio, porque hoxe precisamente, ademais, un dos debates de maior actualidade. Non é exactamente unha anécdota, pero é a historia. É a historia. Incluso en todo o conflito que hai idiomático neste momento no ensino, pois esa historia está realmente viva e avivada, sobre todo avivada. Bueno, iniciamos, polo tanto, así un pouco o coloquio, que vai ser máis nesse sentido. Eu falaba de 1977 e estamos en 2017, 40 anos. 40 anos, exactamente. Xusto. 10 anos, a partir dos 80 e eso, foi cando se van consolidando as novas administracións, as novas institucións. A Galiza de 1980 e a Galiza de 2017 son parecidas, mudaron. Ves que hai un avance, realmente, en términos objetivos, avanzamos galegos e galegas nestes, poñamos, 30 anos. Ben, eu primeiro creo que neste momento estamos facendo unha revisión tamén da terminoloxía que é importante para o debate político que estamos vivindo e penso que o que está pasando neste momento o que nos deixa descoberto son todas as debilidades que tivo a transición, que o nacionalismo denunciou naquele momento porque era unha alternativa de ruptura democrática o que significaba o réxime e que realmente o que vivimos nestes últimos 30 anos desde un punto de vista psicolóxico e mesmo desde o punto de vista democrático non deixa de ser un post-franquismo que ten unhas lagoas desde o punto de vista dos dereitos colectivos e individuais moi fortes e que, polo tanto, están poñendo acento sobre a debilidade de como os poderes fácticos construíron non realmente unha democracia plena, senón un post-franquismo que estaba hibernado e que nestes últimos meses vimos como empeza a revivir e creo que é un motivo de grande preocupación. Cambiou Galiza nestes últimos 30 anos? Sí, eu penso que hai cousas nas que é evidente que o atraso que tiña non só Galiza, sino en todo o Estado español, nestes 30 anos mudaron moito as cousas. Como temos nos que valorar se estamos mellor ou peor? Pois eu creo que é en termos relativos. E o que é evidente é que Galiza, en termos relativos, non foi capaz de avanzar, nin fomos capaces de desenvolver o potencial que tiña o noso país. Se analizamos, por exemplo, en termos de Producto Interior Bruto, o peso da riqueza galega hoxe é menor que a que había antes na entrada da Unión Europea e en termos de emprego o panorama é para que repensemos se realmente con este marco e con estes instrumentos somos capaces de garantir un dereito fundamental como é o dereito ao emprego. Vos fixadevos que Galiza
antes da entrada na Unión Europea representaba o 10% dos traballadores e traballadoras de todo o Estado español e hoxe estamos no entorno do 6%, é dicir, que hai unha perda de emprego brutal. É evidente que había un peso moi importante dos sectores primarios no noso país, que ese non era o modelo sobre o que poder andar nunha sociedade máis avanzada, pero o certo é que toda esa destrucción de emprego que se produciu nos sectores primarios, na agricultura, na gandeiría, non acabou tendo, digamos, non acabou creándose emprego en sectores máis industrializados, en sectores creativos, na defensa do patrimonio. É dicir, que hoxe en día Galiza, en termos da súa base material, está peor, aínda que é evidente que se nos analizamos como vivían os galegos e galegas, o mellor hai 40 ou 50 anos, as cousas mudaron a mellor, pero a cuestión é que, claro, tamén mudaron no noso entorno, e o certo é que Galiza, ao longo destes anos, foi perdendo posicións, foi perdendo oportunidades, e o que vemos é como hai problemas estruturais que se repiten, non? A inmigración, unha precariedade brutal, un problema moi grave de despoboamento, a crise demográfica tan aguda, moito máis aguda que a que teñen outras sociedades do noso entorno, que son sinais de alarma de que algo non funciona. Evidentemente, o marco político é fundamental para poder darle un cambio á evolución económica, social e cultural do noso país. Podíamos decir, entón, que ese marco autonómico, os poderes, o poder que deu os galegos e as galegas e as súas representacións, non é suficiente. É fundamental que esas características, eses poderes, se lle podemos chamar así, que ten hoxe a Xunta de Galiza, o Parlamento de Galiza, son un corset para ampliar melloras. A ver, nós hoxe realmente temos un marco que ten unha ficción, non? Unha ficción que parece que temos un autogoberno onde podemos facer unhas legislacións adaptadas á realidade do noso país, pero certo é que non deixa de ser o desenvolvemento do marco que se decide a nivel de Estado. Temos como en ámbitos fundamentais de planificación económica, de dereitos laborais, de utilizar os recursos para beneficio do país, é imposible poder desenvolver un proxecto endóxeno que aproveite a riqueza que hai en Galiza e que nos permita desenvolvernos, porque realmente as decisións máis importantes sobre a base económica do noso país non se están adoptando en Galiza, están adoptándose fora e cun prisma que nunca favoreceu o desenvolvemento do país. Vímolo o que significou a entrada na Unión Europea, que non son as institucións europeas, ou non foron só as institucións europeas, foron as decisións que adoptou un goberno e onde os galegos e galegas non temos nin voz, nin veto, nin voto. Realmente non temos un autogoberno, diría, escuálido, unha ficción desde o punto de vista real, pero que non nos permite incidir naqueles aspectos que son fundamentais. Mirad, os portos máis importantes, todos do Estado. Os aeroportos xestiona o Estado. A planificación económica xestiona o Estado. Nos, ao final, administramos unha serie de competencias, pero non hai poder político real para poder determinar aquelas cuestións que son fundamentais na base económica, porque todas esas decisións, a mesa Constitución aí é moi clara que a planificación económica é unha cuestión que depende do Estado e os elementos centrais dese proceso. Poderíamos falar tamén de como acabamos de vivir a desaparición do sistema financeiro galego, que realmente en termos económicos é unha perda importantísima para o noso país e que agudiza unha situación que xa tiñamos, de que nos fornecemos aforro, pero ese aforro nunha parte moi importante, as cifras paran de máis de 16.000 millóns de euros cada ano, non se acaba reinvertindo en Galiza, senón que son fondos que se utilizan ben para a especulación ou ben para desenvolver outros territorios, mentres vemos aquí como hai moita pequena e mediana empresa que está afogada porque o crédito non chega por este novo modelo bancario que non está tan conectado ou tan enraizado un tecido de pequenas e medianas empresas galegas e, polo tanto, é evidente que neste marco nos non temos instrumentos e que mesmo as decisións que se adoptan en moitísimas ocasións van en contra dos intereses de Galiza e claro, isto é un problema grave para poder cambiar unha dinámica que, desde o punto de vista económico e social, é moi preocupante. Pero iso tamén o podería decir Extremadura ou calqueira outra
parte do Estado. Por que nós, como galegos e galegas, decimos eso? Bueno, hai unha realidade que é moi diferente, non? Eu creo que todos e todas sabemos que o tecido económico, a dinámica económica do noso país non ten nada que ver coa dinámica do resto do Estado e que necesitamos políticas propias adaptadas á nosa realidade. Eu creo que os temas da pesca, do agro, deixaron en evidencia como ao final os outros intereses económicos de outros territorios que tiñan máis peso poboacional ou que tiñan máis peso desde o punto de vista da economía española acabaron sendo gañadores, acabaron sendo defendidos por o Estado e defenestrada unha parte importante da base productiva galega. Por lo tanto, nos o que necesitamos é ter instrumentos que permitan desenvolvernos porque non somos unha nación e, en todo caso, Extremadura é unha rexión do Estado español. O carácter nacional define tamén unha serie de alternativas e de dereitos, non? Creo que iso é unha, digamos que unha das bases da democracia que os povos podan decidir, non? A propia ONU ten reconhecido que os povos teñen non só o dereito á súa autodeterminación, sino o dereito a utilizar os seus recursos en beneficio colectivo, non? Para evitar precisamente o espolio desos recursos. No caso de Galiza, temos exemplos moi prácticos de como non se nos permite utilizar os nosos recursos en beneficio do desenvolvemento do país. O tema eléctrico, penso que é dos exemplos clave. Nos producimos moitísima electricidade, exportase unha parte moi importante desa electricidade, non é que a necesitemos nós, sino que a necesitan as empresas para seguir facendo negocio, ou necesita Madrid porque necesita abastecemento desa enerxía, e non o único que temos son os costes ambientais e os costes sociais. E claro, a veces dignos, tamén se creou emprego, onde só faltaría que o emprego, o sea, que nas fábricas encima non traballará ninguén de Galiza, en Endesa ou así, pero todos os cadros directivos, os recursos, os beneficios desas empresas non acaban revertindo no propio país, sino que acaban sendo os bolsillos ou os petos de algún dos accionistas desas empresas. Claro, aí estáse vulnerando un principio fundamental que é un principio democrático, non? Da mesma maneira que por moito que se empeñen nestes últimos anos en difundir esa tese de que o dereito a autodeterminación se inventou para o que eran as colonias de África ou as colonias de Asia, en ninguna parte da Carta das Nacións Unidas aparece iso, no Pacto dos Dereitos Civis, e realmente ese é un dereito que está reconhecido a todos os povos. E o problema que hai neste momento no Estado español é que se quere facer unha asimilación entre Estado-nación, e no Estado español non existe unha soa nación, e é evidente que Galicia é unha nación e que hai un dereito democrático inherente e a que podamos decidir libremente o noso futuro, pero estamos vendo como eso no Estado español pois vai acabar. Creo que eles queren convertilo ese dereito democrático nun delito, e mesmo podemos, eu creo que nos próximos días, ver como se encarcela ao propio Puigdemont. Eu penso que é unha opción que está na mesa, e temos xa neste momento a persoas encarceladas por defender un dereito democrático de autodeterminación, porque realmente os Jordis non están na cadea por cometer ningún delito, nin nada que se lle pareza, sino simplemente porque representan un castigo á sociedade catalana por estar exercendo un dereito democrático, xa como a liberdade de expresión e a defensa do dereito a autodeterminación na práctica, non na teoría, porque tamén é moi interesante o debate que abre Cataluña sobre o fácil que é defender os dereitos en abstracto, pero logo, cando se trata de exercelo realmente, pois aí é cando agroman as contradiccións nas que vive o Estado español e unha parte importante da esquerda española, que creo que é máis grave o papel que está xogando de novo históricamente neste proceso. Bueno, entón vedes que estamos entrando realmente pois nesas bases que chamamos bases democráticas, como decía eso, estamos entrando xa nese preámbulo e neses primeiros artigos. Esas bases teñen 4 partes. Na primeira parte tocamos as bases políticas, criterios políticos como os que estaba explicando Ana neste momento. As nacións teñen dereito á súa autodeterminación. Unhas bases económicas e financeiras que explican como nos gobernaríamos nós con esas bases económicas que están detalladas e que levaríamos realmente co poder, se o poder está nas nosas mans. Despois, as bases sociais e culturais, analizando como
se evolucionou nestes últimos anos e que necesitamos neste momento como galegos e galegas nesas bases con respecto a todo o tinglado social ou tamén cultural. E o último capítulo serían as bases administrativas e judiciais, como montamos tamén esas estructuras e esas administracións que serían as que, co poder que nos propoñemos, levarían a cabo pois un cambio profundo na nosa sociedade, na sociedade galega. Entón entramos nesas bases políticas nas que xa incidimos como Galiza como nación, pero hai términos como autodeterminación, soberanía, independencia. Nas bases fai diferencia entre uns e outros. O BNG, que término deses, si son distintos, un pouco quixeras eso, o introduce nestas bases democráticas. Ben, nos nestas bases facemos unha defensa de un principio democrático que nós temos como nación, que é o dereito a autodeterminación e, por tanto, poder decidir os seus. Son uns segundos que parece que baixa, pero volve. Realmente está conectado. Ahora está. A ver, agora? Agora escoitas. Ben, pois eu decíamos que nos, nas bases democráticas, primeiro afianzamos dous elementos que son fundamentais na conformación ideolóxica do nacionalismo galego, na defensa de Galiza como nación e como comentábamos antes, por lo tanto, temos un dereito inherente que é o dereito á autodeterminación, recoñecido a nivel internacional en varios tratados que están ratificados polo Estado español e que, polo tanto, forman parte tamén do dereito interno do Estado español, por moito que neste momento haxa esta ofensiva de pensamento único que quere criminalizar un dereito democrático que, aínda que non nos recoñece a Constitución, forma parte dun dereito inherente aos povos e que, por lo tanto, ningún marco constitucional pode restringir. E, en segundo lugar, a defensa da soberanía, é dicir, a existencia dun pobo que ten residenciado o dereito a poder decidir e que é o pobo galego que ten esa soberanía para poder constituirse nunha república e que eso sexa a base da relación que nos queremos ter con outros povos e que, por lo tanto, nos aquí estamos reivindicando algo que é importante e que Galiza é un suxeito político que non está subordinado ao que pase ou ao que decida desde o goberno central e que si exercéramos ese dereito, realmente nos estaríamos progresando e estaríamos tendo, ademais, ferramentas e instrumentos para poder intervir ante os problemas que ten Galiza de hoxe, dotarnos das ferramentas que ten un Estado para poder facer políticas de progreso, de avance, de defensa dos dereitos sociais, en definitiva, romper un pouco o corseno que estamos hoxe, onde vemos como as grandes decisións desde o punto de vista económico, político e dos dereitos se están adoptando, xa non só en Madrid, sino en moitas ocasións en instancias europeas, sin ningún tipo de participación democrática. E a mí hai un aspecto que aparece aquí nesta primeira parte, que eu creo que é moi importante tamén que o teñamos en conta, que é a defensa dun cambio desde o punto de vista do funcionamento democrático. Nos estamos instalados nunha democracia representativa, onde eu que teño 40 anos só pude votar nun referéndum que foi o do Tratado Constitucional, ninguna outra decisión a puidemos adoptar ou pudemos participar dela directamente, solo nos procesos electorais, e sabemos tamén o dirixidos que están esos procesos electorais e a capacidade real que temos de decisión, pero nos creemos que hai que ir a un cambio de modelo de ir para unha democracia participativa onde realmente elementos esenciais da toma de decisións políticas estén residenciadas no pobo, tanto a través
da participación en referéndums, como, por exemplo, na capacidade para poder revogar a cargos públicos a través dunha votación popular cando se den casos de corrupción, de non defensa do interese xeral dos galegos e das galegas, e que, por lo tanto, reconfiguremos tamén como se exerce a democracia e recuperemos ese concepto da democracia, da participación, da soberanía, como un elemento no que o pobo ten que ter sempre capacidade para poder decidir sobre aspectos esenciais e non única e exclusivamente a elección dun goberno cada 4 anos, que ademais vemos que neste tipo de democracias nas que nos estamos, nunha parte, nunha porcentaxe moi elevada, esos gobernos logo acaban facendo o contrario do que lle prometeron a xente, e, por tanto, que haxa aí un reforzo da participación popular, da soberanía, e construir unha democracia onde realmente haxa capacidade real de decisión do povo. Autoorganización. Esa palabra tería significado ou ten significado nunha perspectiva como a que estamos analizando, de Galiza-nación con dereitos e con poderes. Bueno, creo que esa é unha parte fundamental, que nos teñamos organizacións propias, que teñamos unha sociedade galega que este referenciada en si mesma e non que sexa a función do que pasa en outros espazos, e non deixa de ser a aplicación da autodeterminación dunha maneira práctica. Cando nos construímos organizacións políticas propias, estamos autodeterminándonos, porque como pobo estamos creando outros marcos de decisión política que son os mesmos que nos quereríamos crear a nivel das estructuras de Estado e de poder, e evidente que unha e outra forman parte dun mismo proceso, e que é unha maneira de ir creando unha conciencia colectiva no noso país diferente, por tanto, unha parte fundamental. Creo que nós como pobo temos dereito a poder construir institucións propias que non sexan dependentes do que outros definen por nós, e definilas desde a nosa propia realidade, desde as nosas propias necesidades, e baixo o prisma que nos consideremos mellor para poder organizar o interese xeral, para organizar a xustiza, para organizar as administracións públicas sin os corsés que estamos vivindo nestes momentos. Hai un punto tamén que se diz que se rebaixa de 16 anos o dereito a votar, o sufragio. Non é un pouco cedo para decir isto? En fin, se ti podes aos 16 anos, un mozo ou unha moza pode traballar. Un mozo ou unha moza pode tomar decisións, emanciparse. Eu creo que se tes o recoñecemento de que tú podes emanciparte, vivir a tua vida, creo que tamén se debe recoñecer o dereito a voto, e que mesmo nunha sociedade democrática debemos aspirar a que o maior número de persoas teña dereito a voto. Mesmo hai que neste momento está planteando que os nenos e nenas tamén teñen que ter dereito a decidir sobre aqueles aspectos fundamentais e a incidir no ensino, nos modelos, no desenvolvemento urbano, que ten que haber unha participación. Eu creo que isto é unha aposta pola mocidade, pola democracia e por darlle un nivel de participación e de madurez cada vez maior a xente así mellor, e confiar na xente e, desde logo, abandonar o paternalismo que está tan instalado en tantos sectores da sociedade. Pasamos porque isto podía levar moito tempo, pero vamos facer así como unha visión, unha panorámica, en la que eu quero ou teño interés en que concretemos ese asunto. Nas bases económicas e financeiras, por exemplo, a política fiscal, sería como ahora, ou se teríamos ese enganche autonómico, ou romperíamos as bases económicas realmente de dependencia? A proposta concreta que facemos é primeiro ter capacidade para poder deseñar unha política fiscal propia, que neste momento temos unha parte hiperreducida na que basicamente o que pode facer o goberno é en moi poucos impostos que non teñen capacidade real para poder facer unha política fiscal realmente redistributiva, e nós o que propoñemos é que neste novo marco que nos queremos crear apareza con claridade establecido que a política fiscal ten que ser unha política fiscal xusta, unha política fiscal redistributiva e, polo tanto, unha política que rompa co que estamos vendo nestes últimos
tempos onde o Estado español, si por algo se caracterizou, é por gravar cada vez máis as rendas do traballo e menos as rendas do capital, e por ter uns impostos regresivos, que fan que efectivamente paguemos, que menos pode está pagando moito máis e a través de impostos tan regresivos como IVA, e por lo tanto nós o que queremos é poder rediseñar toda esa política fiscal para que realmente exista esa función reequilibradora que deberían de cumprir os impostos. Sin embargo, o PP e o PSOE din que non seríamos capaces, non teríamos pousar riqueza que necesitamos para eso, que dependemos unha sociedade avellentada, que non produce e que o Estado temos que poñer cartos todos os anos para que podamos vivir. Bueno, ese é o dogma, realmente, cando nos estamos dando nestes últimos tempos o debate sobre o cambio de modelo de financiamento, apostando por un modelo de autorresponsabilidade plena que nos permita recadar todos os impostos, que nos permita ademais decidir como queremos redistribuir, como queremos invertir esos recursos públicos. Hai como un discurso que a veces é un pouco contradictorio, porque eles por un lado defenden unha tese de que Galiza non xenera suficientes impostos como para pagar a sanidade, a educación, os servizos que temos transferidos, pero eso non deixa de ser unha ficción, porque eles solo contan a parte que está transferida á Xunta de Galiza e non a totalidade dos impostos que pagamos os galegos e as galegas. Nos temos feito cálculos que o que nos digue que o Estado recauda cada ano 4.000 millóns de euros máis dos que logo reinvirten no noso país e, polo tanto, a relación é a inversa. Mas cando damos este debate sobre o modelo, máis alá das cifras, eles tamén no fondo que lles agroma é unha preocupación, e é curioso ademais que o fan sempre no Parlamento Galego, creo que Paco Jorquera, que tamén viviu varias veces este debate, podría contar moitas anécdotas, pero hai un que ao final les acaban sempre como traicionándonos o subconsciente, que din, claro, pero é que así o Estado tería un problema. Aclárese, porque se eu teño, quen ten o problema, nós ou o Estado? Está evidente que quen ten o problema é o Estado, porque este é un Estado centralista que necesita ter esa centralización para seguir facendo unha reinversión de recursos moi fortes na capital, en Madrid, e de feito todo o sistema de infraestructuras, todo o sistema de inversión está claramente centralizado e para seguir favorecendo o desenvolvemento da capital do Estado, que é Madrid, e nesa dinámica que saímos perdendo somos nós. É evidente que se aos vascos e aos cataláns les funcionou aos vascos e aos navarros les funcionou ter un modelo de concerto porque lles permitiu ter moitísimos máis recursos, para Galiza non é que fora necesario, que sería imprescindible para poder correxir o déficit que temos en servizos públicos, para poder ter unha inversión pública potente que nos permitira dinamizar un tecido económico que en moitas partes está moi debilitado porque tampouco ten músculo empresarial e realmente necesitaríamos aí que o público fora o motor dese novo modelo de desenvolvemento económico que nos pensamos que necesita Galicia. Por exemplo, unha banca pública galega. Eso é a peza fundamental sobre a que nos necesitaríamos agora reconstruir un modelo económico do país. Comentaba antes, nós somos o territorio de todo o Estado español que ten a peor relación entre depósitos e créditos, é dicir, que somos os que máis aforramos e os que menos crédito estamos recibindo como sociedade. Claro, isto tampouco se debe a que os galegos e galegas non necesitemos créditos ou a que non haxa empresas que necesiten créditos, sino que o sistema bancario está funcionando como expulsor, ou expoliando ese aforro que non se acaba reinvertindo. Creo que neste momento a única posibilidade que temos de ter, aparte por principio, creo que a banca pública é máis eficiente que unha banca privada desde un punto de vista social, para evitar todas as estafas que estuvemos vendo nestes últimos anos, tamén desde un punto de vista, se queres máis de necesidade do propio tecido productivo, ou vamos a un modelo de banca pública que priorice a inversión social sobre a banca especulativa, que é o modelo financiarizada, que é o modelo que nos están impoñendo nestes momentos,
ou veremos como esta situación se vai a seguir agudizando, e nós creemos que eso debería de estar garantido no noso marco, digamos, constitucional ou a través destas bases democráticas, a existencia dunha banca pública blindada nesta carta fundacional da República, e que fora un instrumento democrático que permita que o crédito se utilice en beneficio do desenvolvemento económico e das necesidades da poboación, e non que sexa esta estafa bancaria na que estamos instalados e que coñecemos ben que consecuencias ten para o noso país. Teríamos aí o do emprego, que fórmulas podería haber para baixar todo o posible esas cantidades alarmantes de xente parada, o prezo de electricidade, somos sedentarios, sin embargo pagamos como todos os demais de fora. Esa lei de depredación que está habendo neste momento, escoitades aí ao final. Así. Esa lei de depredación, que foi un motivo da grande manifestación que se celebrou o domingo, que fai tabla rasa do noso poder sobre o territorio e sobre as nosas riquezas, sería como poderíamos solucionar eso, ou todo o control público precisamente de todos os recursos que temos. Hai alternativas para ese lado. Eu enuncias, porque senón obviamente non podemos, e Ana non pode explicar todas as cousas. Non sei se te queres parar un poquinho en algún destes puntos. Emprego o mellor, ou sobre a lei de depredación, todo o que pode significar, e como nós tendo poder, pois non tiñamos por que acatar eso. Eu estou convencida de que para poder xerar emprego de calidade no noso país se necesitan dous ingredientes. Un, evidente, cambiar o marco regulador das relacións laborais, porque no Estado español e en xeral en toda a Unión Europea está sendo unha desregulación dos dereitos laborais, a unha desprotección absolutamente abusiva, que o que está conducindo a que as empresas cada vez gañan máis e os traballadores e traballadoras cada vez gañan menos. Nesta reflexión que facíamos sobre se avanzamos ou non, eu lembro contar sempre meu pai, seguro que hai moita xente aquí que pode ter anécdotas similares, como un traballador ou traballadora medio, non excesivamente cualificado, traballaba 10 anos da súa vida ou 8 anos da súa vida e era capaz de ter aforro, vivir e mesmo comprarse unha vivenda sin necesidade de hipotecarse durante 30 ou 40 anos. O sea, para calquer mozo ou moza deste país é absolutamente imposible ir a unha situación dese tipo. Mesmo hai moita xente que o que ten que facer é compartir vivenda durante moitos anos ou vivir na casa dos seus pais e das súas nais, porque realmente non hai capacidade adquisitiva. Por lo tanto, é evidente que hai que cambiar este marco para que protexa realmente os dereitos dos traballadores e das traballadoras, defendamos a negociación colectiva como un elemento que permita avanzar frente á tendencia que ten o capital, que cada vez deles gañar máis e explotar máis aos traballadores. Creo que esa é unha parte importante, que nos deberíamos de ter unha carta de dereitos sociais que eso o blindara e que, por lo tanto, esos perigos non formaran parte das preocupacións que nos teñamos como sociedade, e que eso quede blindado desde un punto de vista dos dereitos fundamentais e das garantías democráticas que ten que ter o noso país. Pero tamén hai outra parte que ten que ver coa creación de emprego. E, efectivamente, ou temos os dereitos, o dereito ao poder político real, para poder facer unha política económica que acompañe o desenvolvemento do país e que xenere emprego de calidade, ou senón o que vamos a seguir vendo é a dinámica na que estamos nestos tempos, que o emprego cada vez é peor, máis precario, e que se a taxa de paro en Galiza, que isto é certo que en termos comparativos co Estado é menor, non é porque aquí teñamos máis emprego de máis calidade, sino porque temos un problema de migración juvenil fortísimo que fai que esa taxa de paro sexa inferior. Se nos computáramos a toda a xente que marchou nos últimos anos e o computáramos como que pode ser, que serían fundamentalmente parados e paradas, pois veríamos como a taxa de paro en Galiza é superior a que hai no resto do Estado. E o drama que temos neste momento é como mesmo
as baixadas que hai da taxa de paro, que se nos vende todos os días, baixo paro, nunha parte moi importante non é porque se este creando emprego, sino porque está baixando a taxa de poboación activa e, por lo tanto, non é que haxa realmente creación de emprego. Nos que necesitamos ter instrumentos para poñer en marcha un novo deseño económico de país que nos permita pechar ciclos productivos, apostar por a innovación, poñer en marcha, en definitiva, un plan de futuro, e eso sí que se necesitan instrumentos de planificación económica que neste momento residen no Estado e que non nos utiliza a favor de Galiza, senón contra. Entraríamos no terceiro capítulo, chamémoslle, de bases sociais e culturais. Teríamos a sanidade, o ensino, a seguridade social, negociación colectiva, xa falache algo antes, a renda social básica, cultura e idioma, medios de comunicación, telecomunicacións e territorio. Por lo tanto, que podíamos enfocar neste pouco tempo que nos queda, porque xa vamos ir cerrando para falar un pouco entre todos. Algún aspecto, por exemplo, idioma e cultura, xa que tocamos un pouco os aspectos económicos, sociales xa tamén, idioma e cultura, para deixarlo así tamén claro. Eu que creo que no deterioro da base material do noso país, algo no que é moi evidente é no deterioro da lingua, da cultura, do noso patrimonio, que eu penso que aí todos e todas palpamos como parece que se nos esvai o país, que se vai caendo pouco a pouco, e isto non é porque os galegos e galegas un día nos erguéramos pola mañá e decidíramos imos deixar de falar galego. Aquí hai un proceso pensado, planificado políticamente, no que o marco, pero tamén as políticas, o marco incide e as políticas que este marco permite facer. Nos aquí, hoxe en día, temos unha legalidade que permite excluir a lingua galega do ensino sin que pase absolutamente nada. Temos unha legalidade que nin tan siquer lle dá igualdade ao galego frente ao castelán, da que nos digan que o galego, esta campaña que se montou absolutamente demencial, de que se impoñía o galego, a única lingua que se pode impoñer aquí é o español, que é a única que todos e todas temos o deber, non o dereito, o deber de coñecer, e un marco regulador absolutamente agresivo. Sabemos que hai máis de 500 normas no Estado español que impoñen esa lingua e que, sin embargo, o debate que se xerou no noso país é que unha lingua que está nun proceso de minorización e con tantas debilidades desde o punto de vista social, pois estaba poñendo en perigo o castelán en Galiza. Nós o que queremos é ter unha normativa que lle dé todas as garantías, desde un punto de vista de dereitos e de liberdades a lingua galega para poder desenvolverse, que impulse un proceso de normalización lingüística real, é dicir, que repoñamos a lingua en todos os ámbitos que foi excluído e que garantamos algo que é básico, e é que ningún galego ou galega poda decir que non é capaz de falar na lingua propia deste país, porque hoxe hai, e iso dino as propias estadísticas oficiais da Xunta de Galiza, moitos adolescentes que recoñecen que non son capaces de escribir nin de falar correctamente en lingua galega. E iso é un produto dunha sociedade onde se levou adiante un proceso de sustitución lingüística. Eu creo que isto é unha parte fundamental, que nos temos que ter garantías desde o punto de vista democrático de que a nosa lingua non se exclúe, de que a nosa lingua se potencia e de que a nosa lingua se mantén viva para as xeracións futuras, que eu penso que é a maior aportación, que digamos, unha das maiores preocupacións que nos temos que ter como sociedade, porque unha lingua sí que é o produto de miles de anos, neste caso, de creación, reproduce unha cultura, unha maneira de ser, unha filosofía. Sin a lingua non seríamos uns ninguéns no mundo, e eu creo que é un dos aspectos que este país necesita reforzar máis, mesmo se quere ter futuro noutros ámbitos. Eu incidiría aí nunha cousa, porque que máis ten? Temos castelán, falaríamos castelán, entón evitábamos problemas. O
o inglés, non? Que xa de renunciar, por lo menos renunciar ao alto, non ao grande. Entón, podemos propoñer o inglés como lingua oficial e ao mellor chegamos a un consenso, non? Evidentemente as linguas, ningún pobo renuncia a súa lingua voluntariamente, non? Estamos, penso que temos exemplos moi cerca de nós de como se poden dar procesos de recuperación do idioma, están facendo os vascos, non vemos aos países nórdicos como conservan as súas linguas con absoluta naturalidade e normalidade, porque o ven como que eles son, non? E nós o que temos é que reivindicar o dereito da lingua galega a ser unha lingua máis, nin mellor, nin peor, unha lingua máis, e o que non pode asumirse é a opresión como natural, non? E a exclusión como un proceso natural no que se está neste momento vivindo na sociedade, e mesmo con moitos mitos, porque estou segura que para a maior parte da xente que hoxe estamos sentadas nesta sala é máis útil o galego que o inglés, moito máis. No día a día vades a ter máis necesidade de utilizar o galego que o inglés, non? E mesmo esta teoría que ahora se está estendendo de que eu estou a favor de saber inglés, non teño inglés, alemán, suajili, é dicir, creo que todas as linguas en si mesmo, esa pluralidade que podemos ter de coñecemento nos vai enriquecer, non? Pero hoxe tamén se está sobredimensionando cal é a utilidade das linguas. O galego permítenos conectarnos con toda a comunidade lusófona, que é unha das comunidades máis importantes, non? Que hai no mundo, que é a nosa comunidade natural desde un punto de vista da creación da nosa lingua e da nosa identidade, pero as linguas, digamos, aquí tamén hai outro debate, que está detrás do debate lingüístico, que non deixa de ser un auténtico esperpento, porque ao final, non sei se escoitarades, que me pareceu moi clarificador, unhas declaracións que fixera Feijóo en campaña, que decía que ele quería que os galegos e galegas operamos inglés para que cando baixaran dos yates os estranxeiros en Vigo tuveran camareiros que os atenderan correctamente. Creo que nos debemos de aspirar a nos ir nos yates e que nos atendan na lingua propia de cada lugar e non a ser camareiros, e aprender inglés para servir cañas nun bar. Efectivamente, creo que iso define tamén a mentalidade, creo que absolutamente cosmopaleta, que está detrás do plurilingüismo, que non é plurilingüismo, que é outra gran estafa a sociedade galega, porque o que se está facendo é un proceso de sustitución lingüística polo castelán, que aquí os nenos e nenas non salen falando inglés das escolas. Sería deber de coñecelo e dereito a usalo exactamente igual que o castelán, non? E aí está a trampa, non temos legalmente, poden facer o que lles sea gana. Non sei se queres tocar algo de sanidade e xa rematamos. E entraríamos nas bases administrativas e judiciais no que teríamos o territorio. Si o mellor conviña simplemente dar uns detalles de como conformaríamos nós un territorio que está totalmente desbaratado no aspecto das administracións. Os incendios e a localización do noso rural, a separación do poder judicial e do político, a confesionalidade ou laicidade do Estado son distintas, o sistema electoral, a xestión das infraestructuras, camiños de ferro, portos, aeroportos, seguranza pública, policía. Pero, obviamente, se queredes despois, podemos entrar, pero ahora 5 minutos e entramos xa no debate, no coloquio. Eu sí que penso que nos temos como país unha necesidade moi grande de cambiar a xestión do territorio, pero tamén cambiar o marco administrativo no que nos relacionamos. Nos temos aquí concellos, deputacións, ahora están falando das áreas metropolitanas e vamos sumando administracións que non sabemos nin como se financian, nin que función teñen, nin que relación teñen co territorio, nin que función exacta van a cumplir. Eu creo que nos debíamos de ir a reivindicar un sistema de estruturación do país que permita a racionalidade na planificación do territorio, na planificación dos servizos, nas nosas
comarcas ou áreas naturais que se foron transformando neste momento, deixar atrás esa división provincial, ¿no? Recuperar tamén naqueles lugares onde sigue tendo un peso moi importante a parroquia como unha forma de administrar elementos comuns e que desde logo eso nos permitiría poder racionalizar a prestación de servicios e adaptar tamén a realidade do noso país o deseño de infraestructuras, de servizos públicos, de adaptación de recursos, da nosa relación co territorio que eu penso que é fundamental, non? O tema da eucaliptización sí que penso que é un debate hoxe en día importante por o que estamos vendo, non? Onde o que vemos hoxe tamén demostra a análise tan acertada que fixo o nacionalismo cando se opuxo a instalación das pasteiras do noso país, nun modelo que sigue sendo o mesmo nestes 40 anos, porque a pesar das promesas nin se pecharon ciclos productivos nunca. Aquí só temos a parte máis costosa e vemos cal é o coste tan alto que ten ese modelo e, digamos, reproducindo ese esquema que recorda moito que poderíamos denominar como un esquema no que nos funcionamos como unha colonia interna dentro do propio Estado español, con consecuencias moi graves para o noso país, porque o que hoxe estamos vendo dos lumes ten moitas causas, pero unha causa fundamental no eixo, no que chaman o eixo atlántico, en toda a zona en que temos este gran eucaliptal con unhas zonas de piñeiro, pero monopiñeiro, monoeucalipto, monopiñeiro, monoeucalipto, que acaban deteriorando fortemente o noso territorio. E claro, isto foi unha decisión do franquismo que a democracia continuou e que consolida o que podemos denominar un golpe, tamén un golpe de Estado, non? Para o noso país, que é consolidar Ence xusto cando a lei decía que tiña que marcharse, non? Efectivamente, nos aí necesitamos ter todas as competencias de planificación do noso territorio para poder cambiar xa non só a ubicación de Ence, senón este modelo de eucalipto que nos está empobrecendo frente a esa teoría que nos din de que é a única alternativa. Realmente o eucalipto é neste momento unha especie que está invadindo todo o noso territorio, que eso xenera beneficios reais para a pasteira e algunhas empresas que poden dedicarse ao transporte e a corta desas árbores e que está hipotecando poder facer unha política forestal de futuro, unha política forestal de madeiras de calidade, onde apostemos por xerar valor engadido, por crear unha industria transformadora da madeira do noso país, porque esa é a única alternativa para poder acabar co deterioro ambiental, co deterioro do ecosistema, pero tamén poñerlle freo ao problema dos incendios, que ese sí que vai a ser un reto de futuro. E penso que temos que abrir este debate con moita serenidade, pero con moita rotundidade na sociedade galega, porque non podemos permitir o que está pasando nestes momentos, porque o que pasou en Portugal pode pasar aquí se se dan as circunstancias climáticas que o permitan, e desde logo penso que este dos debates de país onde temos que poñer toda a nosa inteligencia colectiva para poder darle un xiro ao que está pasando e a este modelo que é un modelo empobrecedor desde todos os puntos de vista. Bueno, pois estas foron unhas ideas para que teñades así unha visión do que son estas bases democráticas polas que vamos a batallar, porque o momento político vai se acelerar moito e sería unha vergoña que Galiza non presentara como tal nación que é as súas alternativas e que entraran en debate xa aos niveles de poderes. Pensade que calqueira problema está detallado e hai alternativas e solucións nestas bases, posto que Galiza é un dos países máis ricos de Europa. Outra cousa é que este empobrecido, pero que a base económica, a base material, témola para facer un país mellor e para que nos sintamos máis orgullosos deste país. Así que haberá debates, supoño, organizados polo BNG, máis detallados, con temas, convén estar moi enterados destas cousas, destas alternativas. Hoxe tuvemos tamén a alegría de iniciar este debate con Ana, cousa que lle agradecemos moito, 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 e agora
falamos un pouco, cada un de vos, pois a pregunta que queira facer, cousas que quedaron, ou matizar así algún aspecto do que Ana dixo, ou falou, ou expuxo. Adiante. Escoítase. Ahora? Sí. Por aquí sí. Escoítase atrás. Co altavoz, non? Sí, puedes darle a micrófono. Palabras. Sí, a mí gustaríame que Ana explicase a cuestión da igualdade entre homes e mulleres, porque parece moi importante onde está ubicada dentro das bases democráticas, non? Porque está nas bases políticas, non está nas bases sociais, está nas bases políticas, o sea, sería unha das bases para esta nova Galicia. Entón, gustaríame que explicases ti, coas túas palabras. Este tema quedaría para un debate en sí mesmo, de como se deben de recoller os dereitos das mulleres, porque realmente a propia Constitución Española e en xeral o marco regulador é moi cativo en canto á configuración dunha igualdade real que non chega con enuncialas, sino que teñen que aparecer como dereitos fundamentais outra serie de dereitos, como os nosos dereitos reproductivos, é dicir, que a capacidade para poder decidir un aborto non debe depender dunha legislación que se debata nun determinado momento, sino que se debe ser un dereito que apareza configurado, digamos, como un dereito humano que non pode ser cuestionado baixo ninguna circunstancia en ningún modelo, ou o dereito a construir unha sociedade onde realmente exista corresponsabilidade, que penso que é outro dos aspectos onde a transformación que se debe dar na sociedade tamén debe de recollerse nas bases, a obriga de que todas as persoas temos a mesma responsabilidade fronte ao coidado, que penso que é un elemento emancipador desde o punto de vista das mulleres, que digamos, fagamos aí unha transformación e que nos avancemos cara a superar os conceptos máis patriarcais que están neste momento recollidos, creo que en todas as declaracións, e que realmente parece que compoñer que todas as persoas temos dereito a igualdade, homes e mulleres temos dereito a igualdade, eso xa consagra un marco igualitario, e logo vemos como na práctica necesitamos que a prohibición de discriminación salarial, a prohibición de discriminación por razón de sexo, que se vaya concretando e que, por lo tanto, eso forme parte desa Carta de Dereitos Fundamentais e non sexa o desenvolvemento dun principio xeral que acaba tendo moitas debilidades desde o punto de vista legal e que mesmo logo ten un peso moito menor, e que eso ten que ser un elemento que tamén cambie a configuración das ideas, porque os marcos legais tamén establecen cal é a nosa cadea de valores, e creo que dentro desos valores nos temos que asentar que un dos principios democráticos sobre os que se ten que construir Galiza é sobre dunha igualdade real e unha Galiza non patriarcal. Alguén máis? Gracias. Hola. Bueno, estas bases democráticas recordan as bases constitucionais dos anos 70, tamén porque nesa analoxía agora ábrese unha... Bueno, falamos de que se pode abrir unha porta a un novo debate sobre o modelo territorial e o Estado de xeral. Entón, eu quería que Ana falase un pouco de cales serían as consecuencias históricas para Galiza de non estar á altura dese debate que se vai a dar. É dicir, agora que vai a estar en debate, en xuizo, ese modelo territorial, ese modelo de Estado, que pasaría se Galiza non estivera á altura? É dicir, o deseño social, económico e político que teña para Galiza vai ter unhas consecuencias que se non somos capaces de atallar a tempo, pode ser que dé lugar a, digamos, a unha perda de oportunidades. Quero dicir, en punto de non retorno non está á altura neste debate que se vai a abrir. Ben, eu agora mesmo teño as miñas dúbidas a respecto do que vai pasar no Estado español.
moitas dúbidas de cal é o momento no que estamos vivindo, porque estamos no medio dunha involución democrática sen precedentes, unha crise do réxime, pero no que estamos vendo como os PP, PSOE, Ciudadanos e moitos actores políticos, pero non só políticos, sino económicos e sociais, están pechando filas para manter isto tal e como sexa, utilizando vías represivas, suspendendo dereitos e libertades fundamentais. Eu creo que estamos nun momento no que realmente é moi preocupante a deriva que se está vendo no Estado español. Entón, eu creo que a nosa única oportunidade, ou non a nosa, non sei se a nosa única, pero a nosa oportunidade como sociedade está en que nos aquí teñamos capacidade de trasear un debate sobre cal ten que ser o marco no que se desenvolva un poder político galego e non estar agardando a que vai pasar no Estado español, porque claro, como unha Constitución que depende do PP e do PSOE e de Ciudadanos, alguén pensa que dai pode sair algo que mellore. Que non vai sair. Eu, desa cuestión, creo que é moi complicado que saia algo como nós non teñamos forza política aquí que reclame que este país ten que ter outro estatus, que somos unha nación, que temos dereito a un poder político real que nos permita darlle solucións aos problemas que teñen os galegos e galegas, porque eu mesmo creo que podemos ir a un marco onde o que se faga é unha recentralización brutal e unha vía absolutamente jacobina e antidemocrática, que é o que representan esas forzas políticas e que vemos que atravesa toda a dereita e a esquerda española. Eso sí que é transversal. Non sei quen decía, un chiste que creo que é moi antigo, que decía que o máis parecido a un político de dereitas español, que a un político de dereitas español era un político de esquerdas español. Eu penso que o que está pasando nestos tempos nos debuxa realmente unha realidade moi preocupante. Por lo tanto, eu creo que nós o que temos que ter moi claro é que estamos nun momento de moitas incertezas, onde efectivamente hai unha ofensiva antidemocrática fortísima no Estado español, que se focaliza todo nesa especie de odio que queren xerar na sociedade en xeral frente ao que está significando o proceso revolucionario que está vivindo Cataluña, e que temos que estar moi atentos e moi atentas e que temos que dar un debate que nos permite enfrentar isto. Eu sei que é un debate moi desigual, xa vedes, a Jorquera non o quitan da tertulia da Galega porque o facía moi ben. Efectivamente, claro, facía moi ben, entón non pode haber ninguna voz crítica nin discrepante. Podo decirvos que hai medios de comunicación neste momento que vetan absolutamente calquer debate que poña en cuestión o actual réxime. O sea, estamos vivindo nunha situación na que os medios de comunicación que nos din que son os garantes da liberdade de expresión son os primeiros en ir contra a liberdade de expresión, non están informando a sociedade. Por lo tanto, estamos, penso que nun momento que é necesario que haxa pulsión social, debate, foros alternativos e que nos temos que dar ese debate concreto no noso país, sabendo o momento político no que estamos. Eu certamente estou moi preocupada porque vexo que das forzas políticas galegas a única que está dando un debate sobre a necesidade de que Galiza supere o actual marco, que teñamos outro estatus, que nos exerzamos como nación, somos a xente do bloque. Somos os únicos, e máis, os portavoces de outras forzas políticas ou reducen o noso papel a unha cuestión de reformar o estatuto, non? Mas, eu que sei, darlle 4 pinceladas para que nada cambie, e outros din que este non é un debate que teña ninguna importancia neste momento porque en Galiza non hai esa demanda. Claro, a función da política é crear demanda, a función da política é poñer este debate e mobilizarlo socialmente, sabendo, efectivamente, que non é unha cuestión fácil. Entón, nós, o que temos que ter agora é eu creo que a convicción de que este é un debate para a sociedade, que este é un debate que temos que encarar desde un punto de vista político, sobre que o noso país necesita ter novas ferramentas para enfrentar os retos que temos colectivamente. E que certamente o escenario é moi complexo porque non sabemos exactamente como vai resolverse a ecuación de Cataluña. Aí penso que moitas incógnitas, todos e todas temos esperanza de que esa función social sexa un elemento que catalice un cambio social. Eu
penso que aí hai un movimento político, un movimento, digamos, unha revolución que se está xestando na sociedade que non é tan fácil de frear, pero é certo tamén que hai unha contraofensiva moi forte. E a nosa preocupación ten que ser que pasa con Galiza, porque estamos todos e todas todo o día mirando o que fai Cataluña, e mentras aquí, claro, non se nos suspendeu a autonomía formalmente, pero é que na práctica o que facemos é gestionar a sanidade, a educación e os recortes. Entón, este país ten que aspirar a moito máis e a nosa función tamén é introducir este debate sobre cales son as necesidades e o papel de Galiza. É evidente que cada momento histórico ten os seus retos e que o que pasa nun determinado punto infire no futuro. O réxime que nos temos aquí é un réxime moi cativo, pero había unha diferenciación que aparecía na Constitución, que para nós non era esa alternativa, pero que aparece aí como expresión dun movimento político que era o recoñecemento como nacionalidade histórica, que era non querer recoñecer que hai nacións, e iso é froito do que fixo a xeración de Castelao, do que conseguiron nese momento. E o que é evidente é que nós agora creamos unha fronte social que defenda a Galiza como nación ou nun proceso involutivo que podemos ver é a aniquilación absolutamente de calquera autogoberno por moi cativo que sexa. E iso vai ter consecuencias moi negativas para o noso país, porque, se xa estamos marxinados neste deseño, nun deseño netamente centralista, que eu vexo que para onde camiñan as forzas políticas estatais, son capaces de desmontar as vías do AVE. máis cousas. Mira, eu penso que unha das cuestións básicas para falar das bases democráticas sería precisamente cosa que pode chamar de atención, a recuperación do exercicio da democracia, porque temos unha democracia de moi baixa calidade, e entón, non sei se estas bases no futuro supoño que se irán ampliando, pero eu poñería un apartado centrándoles a recuperación efectiva desta democracia. E dentro desta recuperación de democracia, pois hai un obstáculo fundamental, que é que ainda perviven os restos do franquismo. Isto para algúns, cosa, non? O franquismo xa pasou, non? Despois de 40 anos, hai de restos do franquismo que están introducidos en todas as institucións judiciais a todos os niveis. E son, ademais, as que deciden, en moitas ocasións, a política. Mesmo que haber as movilizacións que están producindo en apoio da política do particular, que están lanzadas e convocadas por elementos de extrema dereita claramente fascistas. Por lo tanto, é un aspecto importantísimo. Dentro destos restos do franquismo, pois está que hai que acabar con elementos que se aprobaron en 40 anos que suponen que o franquismo siga sin ser xulgado. O caso da amnistía. 40 anos da lei de amnistía. Por que os medios de comunicación non falan deste tema? Podía haber debates, non? E entrevistas e cuestións non interesan. 40 anos da lei de amnistía, ahora mes de outubro. Ni Dios fala deso. Claro, es que non interesa ni ao Partido Popular falar deso. Están en contra. Acabar con a amnistía supón tamén xulgar os crímenes do franquismo. Tampouco se pode falar deso. Eso xa está prescrito e non se pode falar. Por tanto, eu penso que falar de democracia e de bases democráticas supón tamén acabar con restos do franquismo. Bueno, totalmente de acordo, eso por lo menos está no espírito, ¿no? Porque nos estamos falando de ruptura co réxime do 78 e con unha crítica moi profunda, que tamén que forma parte do traballo, no que se ten significado BNG ao longo destes anos, que precisamente cuestionar non só o franquismo, sino os instrumentos que o franquismo utilizou nesa transición para parapetarse e crear unha impunidade que cuestiona calquer sociedade que queira chamarse democrática. Estas bases tampouco non son unha proposta pechada, sino que son unha proposta de debate onde se centrou en determinados aspectos, pero clarísimamente, digamos que esa cuestión que ti planteas está enchoupando todo o debate que nos queremos dar e que estamos dando neste momento. Quero lembrar que foi o BNG a primeira forza política no Estado español que propuso a eliminación
que propuso unha modificación da lei de amnistía para que precisamente os crimes franquistas puderan ser xulgados no Estado. E penso que iso tamén é un espello interesante de cal é a aportación desde o punto de vista democrático que o nacionalismo e os debates democráticos que o nacionalismo abriu no Estado español, que tuvera que chegar o BNG a Madrid para que ese debate se abrira, retrata moi ben a esquerda española e o pactismo no que se moveu non só naquele momento, sino que creo que forma parte do seu ADN e que veremos como se produce un debate na reforma do Estado, é moi probable que o xogo da esquerda española volva a ser exactamente o mesmo que fixeron naquele momento. Aí son... A historia sí que non se repite igual, pero repite patróns. Entón, nós temos que fortalecer aquí unha alternativa democrática, porque se algo nos está demostrando o que pasa neste momento no Estado español é que o elemento de ruptura que pode beneficiar unha democracia real é o debate que están planteando as nacións, neste caso con esa potencia coa que aparece Cataluña, que por razóns históricas, políticas, que todos e todas coñecemos, ten unha conciencia nacional moito maior que a que existe neste momento na Galicia. Que máis? Ahora temos esta banda sonora. Non deixa de ser un síntoma. Hola, eu celebro que o Bloque este ano debate pola soberanía do país. Creo que é unha batalla que temos que dar e que se non a damos nós non vai dar ninguén. Pero a curto plazo creo que as reformas territoriais van tardar no Estado español e eu quería saber cal vai ser creo que a curto plazo vamos cara a un debate sobre o financiamento das autonomías e quería saber cal vai ser a postura do Bloque nese debate, se xa está definida, en fin, cales son as liñas mestras nese debate. Ben, pois nós temos unha proposta que significa unha proposta de capacidade plena de Galiza para decidir sobre o sistema de financiamento e darlle a volta á situación. Falamos dun Estado moi descentralizado, pero este é un Estado moi centralizado, porque nas cuestión importante, que o económico, o Estado recauda, o Estado é opaco, o Estado decide con uns criterios absolutamente dispares, como se financian, neste caso, as competencias que ten Galiza e outras comunidades autónomas, e iso acaba provocando unha distorsión moi forte, porque hai unha parte dos ingresos que xa se queda sobre un 30% dos ingresos que o Estado se queda sempre con eles, e nese reparto que fai dese 70% é moi desigual. Nos decimos, se o Estado, digamos que nos queremos darlle a volta a esa situación, recaudemos nós, valoremos canto necesitamos para cuestións que son esenciais para a vida das persoas, como é a sanidade, como é a educación, como é a dependencia, e despois calculemos cal é a aportación que nos temos que facer ao Estado polos servizos que ven prestando, é dicir, servizos, pois, que poderíamos valorar a utilidade ou a inutilidade, como da monarquía, que mellor podíamos decidir que non queremos financiar a monarquía, pero eso sería un debate interesante. Entón, eso que nos permitiría, primeiro, ter maior capacidade fiscal e, segundo, poder decidir desde aquí mesmo como queremos distribuir os recursos que xenera a sociedade galega e, como digo, son moitos máis que o que nos está dando neste momento o sistema de financiamento. Fixademos que xa simplemente o imposto de sociedades en Galiza, que non vemos, que non forma parte do sistema de financiamento, recauda máis de 1.600 millóns de euros cada ano. Só con incorporar a recadación dese imposto teríamos 1.600 millóns de euros cada ano. É dicir, que non nos conten contos. Cal é o problema? Bueno, que efectivamente ni o Partido Popular, ni o Partido Socialista, ni a Marea defenden este modelo.
Eles están defendendo retoques ao actual modelo, seguir no actual marco, e efectivamente tamén penso que isto é unha cuestión que nos como mínimo temos que informar a sociedade galega, porque un dos graves problemas que temos como país é que somos unha sociedade tremendamente desinformada sobre a nosa propia realidade. Caeuseme nos pés hai moi poucos días que estive nun debate que organizaban precisamente sobre o dereito a decidir nun colexio maior na Universidade de Santiago, e ali era un público así, un perfil moi determinado, de xente así dun nivel adquisitivo moi alto, pero a maior parte desos rapaces e rapazas que estaban ali creían que nós non pagábamos suficientes impostos como para poder manter a sanidade, a educación, cando é absolutamente falso, non? Pero esta é unha idea que foi creada e que mesmo neste momento están levando hasta a extenuación, non? A mí, claro, que no fondo é o retrato dun fracaso desde o seu relato, non? Porque eles din, vainos moi ben, porque nos din que nos vai moi ben neste marco, pero ao mesmo tempo somos dependentes totalmente. Como sociedade non somos capaces nin de xenerar os recursos suficientes para pagar a sanidade e a educación. Vainos moi ben, escoitamos a TVG e somos a potencia mundial máis grande do mundo. Pero se Cataluña se independiza, Galiza perde 1.000 millóns de euros, que además resulta que é un cálculo absolutamente inverosímil, porque se as balanzas fiscais españolistas que está facendo o Estado din que con todo o Estado Cataluña ten un déficit de 1.000 millóns de euros, como pode ser que todo ese déficit sexa con Galiza? É dicir, que todo unha mentira, non? Entón, claro, este é un debate que ten moita importancia, porque unha cousa da que eu estou absolutamente convencida é de que un pobo que queira dar un paso adiante, autorresponsabilizarse o seu futuro, non ter capacidade de decisión plena, ten que confiar en que ten capacidade para facelo, non? E para poder construir un país mellor, e que nos iría mellor porque temos recursos, porque temos capacidade, porque temos xente boa. Entón, claro, esta idea é fundamental porque para eles seguir mantendo esa tese de que non somos dependentes, que vivimos gracias a ese esforzo solidario que fai Madrid con nós, é fundamental para seguir mantendo esta estructura de Estado que a quen lle funcional é a grande capital transnacional, pero non os traballadores e traballadoras deste país, nin os pensionistas, nin a ninguén. Entón, nos temos unha proposta de ruptura do marco, de autorresponsabilidade, de ternos a capacidade de decidir sobre ese ámbito, estamos a defendendo e defendemos no Parlamento, vamos a seguir defendendo, ainda que logo tamén, seguramente, cando entremos no debate máis concreto do modelo actual, poñamos algunhas propostas, por lo menos para crear debate tamén sobre as cuestións concretas do marco no que eles van debater. Non sei se xa queda. Algunha cousa máis? Ahora tedes. Momento oportuno. Sí, sobre a cuestión que estabas a comentar agora do que pode ser o papel que xogan as forzas españolas, quería poñer un pouco o exemplo que estáse a vivir hoxe en día no Naval, en Ferrol, non? E cos enfrentamentos que houve onte entre os sindicatos mayoritarios a nivel de Estado, Comisión UGT, e o resto, non? De que se levanta ou non se levanta a folga, e como os medios de comunicación, e aí seguimos no mesmo de sempre, están tergiversando todo, e o que podía ser algo que denunciara a precariedade, o desmantelamento que houve a nivel da industria naval no noso país, que foi culpa de quen foi, e que agora se diga que, por exemplo, os gaseiros non se están reparando, ou que Navantia perde de reparar unha serie de buques porque hai unhas condicións de folga que están manipulando, tergiversando un determinado sector laboral, non? Entón, un pouco por aí e penso que eso é un pouco o exemplo que dá a toda a capacidade do noso país, a desgracia de non ter esa capacidade e de que evidentemente temos que mover de cara a meterle o dedo no ollo á xente para decirlle, oye, temos capacidade, temos medios.
non diría que o de Ferrol é casi un paso máis, que é moi preocupante, que teñas a dous sindicatos criminalizando unha folga é un síntoma do deterioro que teñen esos sindicatos. Pero tamén é certo que esos sindicatos históricamente xogaron a ser o elemento clave do desmantelamento de Ferrol, porque eso era funcional para que outros asteleiros puderan producir, neste caso, na Andalucía. Entraron sempre nun xogo no que o peso dos seus intereses a nivel de Estado tivo máis forza que o peso da defensa dun sector con tanta tradición como que ten Ferrol e que, ademais, era estratégico nesa cidade, porque todos esos plans que vinieron despois non foron máis que un desbaldío de recursos públicos que non serviu absolutamente para nada para esa cidade, para que 4 ou 5 señores chuparan millóns de euros, pero houbera miles de traballadores en paro e unha sociedade que está moi deteriorada, mesmo desde o punto de vista do tipo de relacións que se dan ali. Entón, claro, son unha liña que eu non vira traspasar até este momento. A verdade é que a virulencia coa que están actuando os propios, neste caso, os dos sindicatos, frente á defensa de traballadores e traballadoras que están absolutamente precarizados, que casi non teño palabras para describir o estupor que me produce esa situación e, desde logo, recoñecer a valentía que teñen tantos traballadores e traballadoras que están dispostos e dispostas a enfrentar ese debate porque non aguantan xa máis que a precariedade. Penso que iso tamén é un síntoma de valorar e de ser conscientes que aí hai sectores sociais que tamén están dispostos a enfrentar debates e que nós temos que ter unha conexión con eles porque é o elemento que pode producir un cambio político e social, que non van a ser esas superestructuras, sino a capacidade de autoorganización e de defensa de un cambio de modelo que tamén ten que ver non só cos dereitos laborais, neste caso clarísimamente cos dereitos laborais e con cuestionar o papel que está facendo Navantia, que ademais claramente está cunha decisión política de utilizar o enfrontamento como a súa mellor arma para favorecer o proceso de aniquilación desta cuarta ou quinta reconversión, xa deixei de contalas, porque o darlle o finiquito ao sector naval. Tedes algo máis? Digo pola hora. Pensade que vai ser un debate continuado, que é moi importante que espallemos estas ideas porque, como dixo ben Ana, é a única organización política que ten preparado un plan para estes tempos que se aproximan. Isto só terá forza se é apoiado popularmente. E só terá forza se nós o espallamos personalmente de un en un, porque os medios non o van facer. Non podemos confiar nesa cuestión. Entón, o noso traballo multiplicado si pode ter moito peso, porque se ven o conflito de Cataluña, para min ten unha ventaxa moi importante, que desbravou ese tema en Galicia. O tema é intocable, pero desbravouno, por lo tanto, se somos inteligentes, temos que aproveitar tamén ese momento. Así que moitísimas grazas por este primeiro debate, a introducción, pois coa presenza de Ana, para que despois sigamos facendo este traballo xa necesario se queremos facer un país cos seus dereitos. As nacións teñen dereito á autodeterminación. Se ese dereito se conculca, a democracia acabou. Unha familia que está presionada por outra familia non o admite. Un matrimonio que se quere divorciar en boas, divórciase e tan amigos. Pero o home non lle pode impoñer que non se divorcie, non a pode matar. E a nivel colectivo será máis razonable todo eso, porque a nivel colectivo temos moitos máis dereitos. Así que temos a razón, pero temos que construir a forza. Moitísimas grazas e agora vamos a
queda logo, pero eu quería lle regalar personalmente non a Torre de Eiffel, que non podo, non me colle na casa, que, posto que somos os dous de Lugo, da provincia, en la que non estamos de favor, pois é un libro meu que se chama Lugo, a cidade dos tesouros encadenados. Como é con moi boa fotografía e así moi atractivo, regalo con moito honor no vosso nome tamén a Ana, a condición de que lea a dedicatoria. Súper bonita, casi dan ganas de arrincarla e enmarcar a primeira página só. A Ana Pontón, forza, convicción e corazón, a primeira muller que será presidenta do Goberno de Galicia, a Coruña, 25 de 10 de 2017, Lois Diego.